Este pasado venres presentábase en Cuntis o libro de David Otero, Alexandre Bóveda, na demanda da restauración. A restauración certa da nosa historia feita memoria activa e viva, máis que unha asignatura pendente, é un deber humano. Os nosos deben descansar de verdade en paz, e por agora iso non foi. Ben sabemos que cada quen ve o que quere e aínda hai ben deles que están en contra da verdade, e punto. A cousa tamén vai de conciencias e hainas de todo tipo. Pero eu, a través deste libro, Vida da figura señeira e irrenunciable de Alexandre Bóveda, quero dar testemunha de lealdade e de memoria ao firmamento aural do noso povo, lealdade e memoria de todas e de todos os que padeceron cadea e cárcere, trasterrados e detidos, torturados, prohibidos e silenciados, ilegalizados, multados e presionados ao confeso, calumniados, chivatados, que hainos aínda sufrindo na súa resistencia. Pero hainos tamén vivindo presente co futuro collido de Ganchete, militantes na esperanza, animosos de que outro mundo é posible, claro que os hai, e fan boa falla, son necesarios e debemos saber deles, proclamar os exemplos, pois a clase dominante, que non lle chamarei galega, vencedora nas eleccións de marzo, xunto con outras de algo máis lonxe e de redor, están a quitarse as súas carautas humanistas e a poñerse como son, tal cal. A idea é destrozar o noso povo galego. A este povo, aínda que o fagan por partes e non de golpe, con ferramentas que desactivan a nosa esencia, a nosa determinación, a nosa lingua, a nosa cultura, e van collendo que queren ao roubo e legitimamente inspirándose en maiorías, na liberdade, en cordialidades. Héctor Picallo, debuxante e escritor cuntiense, falaba durante a presentación das características do libro. O libro que hoxe aquí presentamos, que ve a luz no paraíso de Laiovento dentro da colección de ensaio, é unha obra que revisa e analiza moitos dos datos da biografía do ilustre nacionalista e outros sí, engade algúns pouco divulgados, cando non corrixe, outros interpretados de xeito erróneo. Visita a infancia e mocidade de Bóveda, percorre de arriba a baixo a República, sintetiza a actividade do Partido Galeguista, trata sobre o Comité Central de Autonomía, do que por certo formou parte Xon Xesús González, achégase á Conferencia de Minorías Nacionais de Europa, na que se integra a nosa nacionalidade, introdúcese nas marañas involucionistas do Bienio Negro, afonda no Estatuto Galego e no seu plebiscito, e nas fauces do dragón, no medo, no loito, no terror, no martirio de Bóveda. É tremendamente xenerosa a cantidade de datos que aquí se verten, aínda que tanta ou máis é a emoción que entre as palabras emerxe. A linguaxe artificiosa desta obra, que non artificial, co seu estilo atípico, aínda que existen momentos para escolmar o verso de diferentes autores, fai deste ensaio un traballo imprescindible para quen guste de recuperar consciencia e memoria, para quen precise non só saber de Bóveda, que non é pouco, senón analizar aqueles tempos onde o espírito galego, galeguista, socialista, nacionalista, libertario, acariñou Galiza e fixo a creer na utopía. Ler este libro é, en boa medida, rescatar un quiñón esencial daquel sentimento. A pesar de non poder estar presente, o escritor Avelino Pousa Antelo facíao a través dos seus escritos. O escrito de Avelino Pousa Antelo dice así: cando os meus compañeiros do Pedrón de Ouro me encargaron a presentación deste libro de David Otero, Alexandre Bóveda na demanda de restauración, publicado por Edicións Laiovento Ensayo, metéronme nun compromiso, porque tratándose dun entrañable amigo e compañeiro de fatigas nestas tarefas culturais, non é doado ser neutral nin facer un traballo no que se xunten a originalidade e a amizade. Obligástesme, por tanto, a matinar como sair desta e velaquí que atopei un encontro literario co escritor David Otero Fernández e aquí metedes botando man deste folletiño coa información biográfica e bibliográfica das publicacións de David. Falar dun amigo sempre supón un certo compromiso,
porque queres facelo ben e ser obxectivo, cousa que pode chocar coa amizade, que neste caso xa ten moitos anos e moitas situacións, como aquela de Maceda, na que David, indo dar unha charla a maiores, atopouse con moitos nenos que obrigaron a ir a buscar ao coche a súa maletiña máxica da que é capaz de sacar os polvos fantásticos ou algunha outra argallada que lle permite xogar coas palabras e lograr que os cativos rematen facendo un sinxelo poema como resposta ás súas habilidosas preguntas. Porque este libro di a verdade de Bóveda, o mártir asesinado na Caeira o 17 de agosto de 1936 e quen deu nome a esta Galicia mártir que evocamos todos os anos xunto a outros voces generosos como Camilo Díaz Valiña, 14 de agosto, e Ángel Casal, o 19 do mesmo e tráxico agosto de 1936, nos que uns militarotes traidores iniciaron a guerra incivil, maior da historia de España, e que en Galicia encheu de mortos as cunetas das nosas estradas.